A prórroga concedida en CE para manterse en Lourizán ata o 2073 chegará ao Tribunal Constitucional no mes de setembro. O Concello de Pontevedra confirmou hoxe que presentará un recurso de amparo tras a decisión do Supremo de rexeitar os recursos do propio Concello e da Avogacía do Estado. Polo tanto, nós non vamos a deixar de loitar por esa recuperación da ría porque creemos que temos todas as razóns posibles e o dereito e, sobre todo, porque creemos que se están vulnerando a legislación vixente e que vai en contra de esa prórroga, en contra da recuperación do litoral. Segundo explicou o exministro Francisco Caamaño, representante do bufete CSS Abogados contratado polo Concello, a estratexia legal basearase na chamada denegación técnica de xustiza. Xurídicamente, denegación técnica de xusticia. Eu pedín unhas cousas e, claro, como non me contestan, no fondo non acabo tendo xustiza de todo, non? E ese é un pouco o problema. Sobre todo cando a propia lei di que en casación, cando se pronuncia sobre unha sola cousa, debe de devolverse outra vez ao tribunal, neste caso a Audiencia Nacional, para que se pronuncie sobre as outras. E isto, a pesar de que se lle dixo expresamente, se ledes a sentencia e se ledes, sobre todo, o auto de nulidade de actuaciones, non se di nada. Caamaño apuntou que o fallo do Supremo tamén vai en contra da xurisdicción do propio Constitucional. Así as cousas, recoñeceu que só un 2% dos recursos de amparo son admitidos a trámite. Consideramos que aquí sí existe unha defensa, trátase dunha entidade pública primeiro, non só do litoral e do litoral, que é un elemento público de todos, un interés do Estado, tamén dos veciños do Concello de Pontevedra, pero en xeral tamén de todas as persoas que viven na ría, e polo tanto que hai un interés, unha trascendencia que vai máis aló dos meros, digamos, intereses directos do Concello de Pontevedra. O proceso que se abrirá tras a presentación do recurso é longo. O Constitucional pode tardar entre 6 e 8 meses en anunciar se admite o amparo ou non. Para ditar sentenza, os prazos amplíanse ata os 4 ou 5 anos. O alcalde insistiu hoxe en que se o Constitucional non dá razón ao Concello, se recorrerá ao Tribunal Europeo. Mentras eu sea alcalde de Pontevedra, obviamente, utilizaremos todas as vías posibles para recuperar a ría e polo tanto, acabado o proceso do Constitucional, iniciaremos o proceso do europeo.